Xa o venres 17, dúas charangas anunciarán o comezo do Entroido en Noia. O sábado terá lugar unha festa infantil no pabillón Alonso Rodríguez entre as 5 e as 8 da tarde e o domingo unha carreira familiar na que se recollerán alimentos para Cáritas. É un circuito moi pequeno, de 3 km, un percorrido fácil, moi sinxelo, e que non é preciso tampouco facelo correndo, sino que calquera pode facelo camiñando. O interesante é facelo en familia ou en grupos de amigos, a xente pode vir disfrazada, e o único que se precisa para poder inscribirse é facer un donativo a Cáritas traendo un alimento. Ao remate desta carreira teremos unha degustación de doces de Entroido e, ademais, para os participantes haberá un chocolate quente que todos os que veñan a disfrutar desta carreira e non participen nela tamén terán a posibilidade de poder tomar ese chocolate facendo un donativo de €1, que en este caso será para Cáritas. O luns, martes e mércores pola mañá desenvolveránse obradoiros infantís para os que será preciso inscribirse previamente no Concello ou a través da sede electrónica. E o mércores de cinza terá lugar o enterro da sardiña a partir das 8:30 da tarde. Pero aquí non remata o programa do Entroido Noiés, que reserva para o venres de piñata un dos seus pratos fortes. A 37ª edición do Rally París-Dakar sairá ás 9 da noite da explanada de la Barta. Teremos tamén o coñecido enterro da sardiña. Ás 8:30 sairá do curro, ca condución rápida, acompañando polas charangas os Olfamidas e a charanga Vila de Noia, e habrá unha chocolatada previa que será, habrá que dar un donativo d'€1 para a Cruz Vermella. E o venres de piñata teremos xa o 37º Rally París-Dakar, que salirá ás 9 da esplanada de la Barta, co percorrido Paseo Antón Avilés de Taramancos, Rúas Francisco Romero Blanco, Calvario, e rematará en Rosalía de Castro. Estará amenizada pola charanga Bebe Mais, e dispós teremose a disco móvil chocolate tamén aquí para a entrega de premios e unha pequena festiña. En total, repartiránse máis de €8.000 nas categorías individual, parellas, comparsas e grupos. Haberá tamén un premio especial simpatía e máis choqueiro, así como 5 mencións especiais.